Hoxe imos falar do apelido galego Outeiro, que moita xente está regaleguizando, e van coñecer un mariñeiro de Cedeira que leva anos recollendo os nomes da costa, das redes e dos peixes. Imos aló. Outeiro é un apelido de orixe toponímica aplicado a persoas que tiñan a súa casa nun lugar situado nun outeiro. Esas pequenas elevacións de terreo que tanto abundan na xeografía de Galicia. Hoxe segue estando espallado por todo o territorio galego, pero baixo a forma castelanizada Otero, un dos 18 apelidos galegos máis frecuentes. A forma orixinaria Outeiro é case residual. O paso da forma galega á castelá iniciouse xa no século XVIII. Neste documento de 1783 dun libro dunha parroquia galega, vemos como a un veciño chamado Patricio de Outeiro convértese en poucas liñas en Patricio de Otero. Temos noticia de xente con este apelido castelanizado, que desexando recuperar a forma auténtica, acudiu ao xulgado para facelo oficialmente. Estásme a regalar os ollos? Ben falado. O mariñeiro cando iba a pescar, situábase polas marcas de terra. Era unha situación que marcaba o baixo onde tiña que tirar o aparello. O mariñeiro, cando iba, marcaba ou ben pola aquel hórreo, a esquina do regacho, cando abría os pinos daquel pinar por aquel monte, máis aquela punta, por aquel penón, daban fondo, as marcas era a situación, era o radar que hoxe levan os barcos. Era a situación donde podían eles saber onde estaba o peixe. As marcas de terra todas tiñan nome, todas, todas, todas. Aquí en terra, os montes altos ten o Mochico, o Alto de Pantín, Monte Ventoso, a Mama do Cadro, aínda non pasa dun quilómetro que non teñan as pedras un nome. Fun aprendendo as verbas que teñen os sitios e do que os vellos falaban, e si me foi quedando na moleira. Hoxe téñoas e vounas quitando como si foran espigas de maíz dun arces ou dun hórreo. As verbas galegas, pa min, son como as amoras cando era eu pequeno e tiña sede e as comía nas silveiras. Falen a nosa lingua, que a falen. E se a falan mal, tamén que a falen. Conxuntos de follas de papel escritas que serven para ler. Libro. A parte dura que temos na punta dos dedos. Uña. Ves como sabes? Hoxe para orientarnos temos almanaques por todas partes. Antes non era así. E para lembrar os 7 domingos da longa coresma os nosos pais tiñan unha retrónica que lles axudaba a memoria. Ana, Badana, Rebeca, Susana, Lázaro, Ramos, en Pascuas estamos. Todos estes nomes refírense a personaxes das lecturas bíblicas dos domingos ou dos sábados anteriores. Así que xa saben, en Pascuas estamos.